Esta non é a única proba deportiva que se vai desenrolar na Pobra do Caramiñal este fin de semana. Esta vila acolle o Campeonato Galego de Campo a través o sábado. Baixo a organización da Secretaría Xeral para o Deporte da Xunta de Galicia e coa colaboración da Federación Galega de Atletismo, o Concello da Pobra, a Agrupación Deportiva Rías e a Agrupación Deportiva Barbanza, desenvólvese na Pobra do Caramiñal o Campeonato Galego de Campo a través Circuito Praia de Cabío, enmarcado no programa Xogade da Xunta de Galicia. Será o día 17 de febreiro. Cóntase coa participación de máis de 380 rapaces de 80 clubs e colexios clasificados nas correspondentes fases de Coruña, Ferrol, Noio ou Santiago. Aquí na Pobra, nas categorías desde alevín hasta cadete, con máis de 380 participantes, creo que son máis de 80 entidades entre clubs e colexios e agrupacións deportivas. A verdade é que nun sitio fantástico, porque xa é un clásico no campo a través galego, na provincia sobre todo, pero sobre todo a nivel galego xa é un clásico, aquí na proba de campo a través, sempre con unha organización espectacular, nunca houve ningún problema e sempre dá gusto vir aquí a competir, e bueno, esperemos que todo salga perfectamente, que acompañe o tempo a poder ser, e disfrutar outra vez neste concello dunha gran proba atlética de campo a través. Participan no campeonato as categorías dende alevín ata cadete. Dende a Secretaría Xeral para o Deporte da Xunta congratúlanse de que se celebre este campeonato nesta localidade. Desde a Secretaría Xeral para o Deporte, e eu personalmente tamén quero agradecer ao Concello da Pobra, o alcalde, ao Servicio Municipal de Deportes, a todo os personal colaborador, Protección Civil, Policía Local, da total trato exquisito que ten para nós, para organizar ese tipo de probas. É fundamental esta colaboración co Concello e públicamente hai que trasladar tamén esa colaboración. En segundo lugar, hai que darse conta que estamos, como en términos futbolísticos, xogando na Champions League, cando falamos de Pobra. Pobra é un punto de referencia importantísimo, como dicía David. Para nós é un seguro a todo riesgo de facer este tipo de probas, tanto con a Agrupación Deportiva Rías como con a Agrupación Deportiva Barbanza. Trasladar tamén tanto o persoal de Pepe Moure, que está aquí, sempre estando na sombra, ainda que non aparece, pero está na sombra, a todo o seu equipo de traballo, a todos os seus colaboradores, a todos eses rapaces que están non só no Campeonato Galego, sino en todas as fases que temos aquí na provincia da Coruña. Pola súa banda, o alcalde da Pobra agradece que conten con este concello para a realización desta proba e agradece tamén a colaboración de Protección Civil e os propietarios da finca na que se vai desenvolver a proba. Moitísimas gracias á Secretaría Xeral para o Deporte por seguir contando co Concello da Pobra para celebrar este tipo de campeonatos. Bueno, pois un orgullo escoitar esas palabras na que recoñece pois o esforzo que facemos dende o Concello, que se fai sobre todo a Asociación Atletismo Barbanza para que podamos seguir celebrando desde Protección Civil tamén coa súa colaboración, e tamén agradecer ao propietario da finca que sempre o cede para, a través dun acordo que temos con eles, para seguir celebrando ali, como decimos, na Praia de Lombiña, e entre a Praia de Lombiña e a illa un entorno pois extraordinario que fai que a práctica do deporte se convirta pois en algo inmellorable para estas idades e unha práctica pois super recomendable para a súa saúde e o seu benestar, non, de persoas tan xóvenes. Por lo tanto, agradecer moitísimo que se siga descontando e, por suposto, o Concello da Pobra sempre disposto a colaborar con este tipo de eventos. A entrega de dorsais está prevista para as 11:15. O comezo das carreiras será a partir das 11:30.